É moi bo sensibilizar as nosas crianzas dende a infancia, tanto desde as escolas, nas casas, as familias, e criar na igualdade, para que normalicen pois calquera tarefa independentemente do xénero. Coidar creo que é unha tarefa de todos e polo tanto tamén creo que a conciliación é moi importante no noso traballo, é fundamental. Todos vemos que no día a día, no cuidado das persoas dependentes, somos mulleres as que facemos esta tarefa. Esta é unha realidade que como sociedade deberíamos mellorar, non hai nada biolóxico que nos faga as mulleres máis capaces para tal tarefa, isto debería ser máis paritario. Deben de participar os que non te vai cuidar porque é moi importante, porque saben o que costa e saben o que hai que ter moita paciencia e tenen que participar para cuidar, porque unha persona que está no mundo de Alzheimer non é fácil cuidar. ¿Qué piensas tu, papá, de que los hombres tengan que cuidar a los niños? El cuidado no entiende de género. Mi mujer siempre me cuidó a mí, ahora lo cuido yo. Como tiene que ser. Cuidar é unha responsabilidade moi alta que non ten sexo. As persoas ás que lle tributamos o cuidado normalmente son persoas moi achegadas a nós, entonces penso que aparte de ser unha obriga é un deber de convivencia o poder ter esta fortuna de poder cuidadas.